De eso vamos a falar no seguinte sketch de intentar, cuidado con esto, intentar engañar ao banco. Pero bueno, de engañar sabe bastante. Eva Iglesias, vamos ao banco. Isto é un atraco! Isto é un atraco! Perdón, pero ti tiñas cita. Para un momento, onde vas? Ti tiñas cita. Eu non tiña cita. Porque eu tiña paso 8:30 son a primeira, porque carallo te sentes aquí? Porque isto é un atraco. Arranca por aí abaixo, Arranca por aí abaixo, xa vir a roubar. Que para roubarse un petardo, oíste? Que tal, doña Anuncia? Que tal, buenos días? Como estamos? Como estamos, Que bien. había tempo que non viñas polo banco, Sí, había, ahora había. Vides a quitar ao caixeiro. Hai que vir a ingresar, non a quitar. Sí. Ai, colle un bolígrafo. Colle un bolígrafo. Pa qué? Colle un bolígrafo. Pero non quero agora, boli. Colle un bolígrafo, sempre andades protestando, facendo bromitas cor do banco que lle temos unha cadenita. Quitámoslle a cadenita. Colle o bolígrafo. Pero non quero bolígrafo. Pero collo, mira, proba, e agora regalamos bolígrafos, mira como estará a cousa. Iso é que vos vamos joder por outro lado. Está libre. Collo bolígrafo. Pero non me fai falta o bolígrafo agora. Que os regala o banco bolígrafo. Collo bolígrafo, Anuncia. Mira, proba como escribe aí. Proba a firmar. Pero non ten tinta. A tinta teño que cobrar xa aparte, se queres que teña tinta. Bueno. Bueno, logo. Vamos alá, dime, Anuncia, que querías? Viña sacar uns cartos que teño aí nunha cuenta con o meu pai. Si, é que tedes os dous xuntos con teu pai. Que tal está don Eusebio? Hai tempo que non o vexo, Como está? Vino achicao. A última vez que vino un pouco achicao. No, como Está ben. sempre, está... Ni frío ni calor, como... Eu que sei, está ben, Como ni frío ni calor, pero está ben. Ah, sí. Bueno, ele ten moita forza de voluntad. Sempre tuvo. Sí. Ele é un Xa ten unha edad, Ten anos. Xa non vai morrer vello, No, vello non morre, no. Pero está ben, Moi ben. Está ben, ele anda por ali. Avísalle que veña, que botamos de menos na partida de Tute. Sí. Porque ahora que non ven, ele xogamos ao Tute. Cando estaba ele era Tute cabrón. Estaba teu pai, era cabrón. Ai. Bueno. Aí está. É a cuenta, bueno, xa que tedes a medias. Canto querías quitar? Canto Todo. queres? Como? Todo. Todo. E para que quer don Eusebio tantos cartos? Dixome, vai-te ali ao banco e quita todo, porque vou morrer. Pero para que? A ver, porque quedalle pouco e dis que non lle quere deixar nada aos fillos. E quero gastar todo. Que quere levar el todo para casa e quere gastar todo, eu que sei, cousas de vellos. Pero hai máis de 30.000 euros aí. Hai máis de 30.000? Sí. Pois díxome, trae todo. E teño yo que levar, porque... Vamos facer unha cousa, Anuncia, que non costa ningún traballo. Voulle dar unha chamada A quen? a seu pai. Nada máis que pego unha chamada, nada máis que para confirmar, vale? É pegarlle unha chamada nada máis e confirmo, vale? Nada máis que darlle unha chamada, vale? Que tal? Bos días. Que tal? Que tal? Tomache café xa? Anuncia. Que tal? Agora se Benito traballa no banco aquí, Benito. Tal, Benito, como estás? Tal, Benito. Sinto, unha pena. Sí. Que unha pena, digo. É unha pena, é unha pena. Por qué? É unha pena. Eu ainda non superei que se separaran Andy e Lucas, eu levo fatal.
Bueno, eu simplemente dicir que acompáñote no sentimento, vale? Como? Que acompaño no sentimento. Que Eu a ti tamén te acompaño no sentimento, de verdad. Pero como que acompaña no sentimento? Acompaño no sentimento porque ahora estamos na primavera e estamos todos moi sensibles e acompañámonos todos no sentimento, claro que sí. É que non somos nada, ao final. Non somos nada. Pero que non é nada? Como que non somos nada? Que non é nada? Non somos nada porque nós somos moi humildes. Moi humildes, nós cero ego e non somos nada, ao final non somos nada, que somos? Tivo que ser unha pérdida moi dolorosa para a familia, verdad? Como? Que sería unha pérdida dolorosa, digo. Que perderon? Que perdeste? Sí, foi complicado. Unha lavadora. Unha lavadora... Que sei, Perdestes unha lavadora? Pero que era unha lavadora que levaba na casa a mellor 30 ou 35 anos. Como centrifugaba esa lavadora? Pero é que eso non ten nombre e agora, bueno, chegou o momento que foise e xa está, e non pasa nada, e a vida sigue. Que pasa aquí? Que está pasando aquí? Morreulle o pai. Que pasa? Que pasa? Como que morreu? Non te enteraches? No. Si, foi o domingo enterro, estivemos ali dedicado. Anuncia. Eh? Se morreu teu pai, se morreu don Eusebio, non pode retirar os cartos. Sí que podo. No, Sí, se morreu non pode retirar os cartos podo. porque a cuenta está a nombre dos dous. Pero estou autorizada, podo retirar os cartos. Pero non pode, porque unha vez que morreu el, hai que parar todo, hai que retirar aquí os cartos hasta que seña herencia, entón non pode quitar nada. Se morreu teu pai non se pode quitar nada. Entende? Sí. Pero é que meu pai... Meu pai Sí. non morreu. Como que non morreu? No. Parecía que sí. Houve un momento que dudamos porque parecía que sí, pero ao final foi así unha morte suave. Suave. Pero, a ver, o enterro foi o domingo. Sí, pero recuperou moito, Recuperou... Vamos a ver. Pero vamos a ver. Tú estuveches no enterro. Eu fun O enterro foi o domingo. Pero vamos a ver. Enterrástelo ou non enterraste? Sí. Está enterrado. Enterrástelo. Eu vino. Sí, Se pero... Pero que? Pero... Enterrámolo vivo. E podesme explicar por que o enterrastes vivo? Porque a meu pai sempre lle gustou, de toda a vida de Nuestro Señor, gustoulle moito a magia. Ah? A magia. A él quería ser mago e gustaballe moito ser escaparatista. Él quería ser escaparatista. Escaparatista? Escaparatista. Montar escaparates? No, destes que aparecen, desaparecen... Escapista. Eso. Escapista. Escapista. Pero a ver, E está enterrado vivo. Sí, efectivamente. señor. Pero por que? Por que? Bueno, dixo que quería botar ali unha semana e que despois xa chamaba el. Dixo, xa chamo eu cando sea e xa... Mírame aí a cuenta. Vamos facer unha cousa. Bueno, caracho. Se está vivo, logo vamos dar unha chamada A quen? a teu pai. Vamos Eu dar creo unha que chamada. tampouco hai que andar molestando. Vale. Dá tono, Dá tono. Porque extrañalle que día tono ou que? Ah, pois non colleu. Debe estar ocupado e que te mandar a mil cousas ahora mismo, sabe Dios. Eu que sei, eu... Home, se está metido nunha caixa, metida nun nicho, non creo que esteja moi ocupado. Que... Bueno, el xa sabes que é unha persona que se entretén con calquer cousa, Bueno, mire, que che parece vou levando eu xa os cartos e despois, así cando xa sala el do nicho, xa os ten na casa.
Vamos facer unha cousa, Benito. Bueno. Vas tirar ali hasta o cementerio un momento. Abres o nicho. Abres a caixa. Nada máis que mirar que esteña vivo, nada máis. Vale? Botarlle un vistazo e listo. Vale? Ahora mesmo, agora. sí. Vas ali ao cementerio. Abro a caixa. Nada máis que esteña vivo. Dalle un abaneo, un meneo e listo. Vale, nada máis que eso. Non hai... Non hai problema, non? Non? Vamos a ver unha cousa así entre nós, Non sería máis fácil que usted me dera os cartos. Imos agilizando trámites, E usted pon que me dou os cartos a semana pasada. E xa está. Vamos esperar mellor que xa ven aí Benito, e xa nos conta... Que tal, Benito, dime? Ben, nada, xa fun aí, abrín o cadáver, nicho, o cadáver, non, o nicho. A caixa, sí. E estaba... Estaba aí que? Coñeceume todo. Conoceute? Recoñeceume, sí. Conoceute? Sí, díxome, Sí, estaba vivo, vamos. Como? Sí, estivos falando. Parece que te chama a atención. Parece que te chama a atención que esteña... No. Pero parece que quedaste así sorprendido. Non dicía que estaba vivo. Sí. Pero, dixo algo. Sí, dixo... Pecha aí, que vai corriente. Pecha. Parece que che cambiou a cara. Estás ben? Non me estaredes... Non contabas ao mellor que aguantara tantos días vivo, non? Xa desde No, domingo. non me estaredes engañando, non? Nós non te estamos engañando. A non ser que tú nos estuveras engañando antes. Eu? Non creo. Nada. Pois aquí naide está engañando a naide, entonces. No. Pois nada. Canto era, entonces? Canto che vamos quitar? Canto queres? Non. Que? Deixa quedar así, xa veño outro día. Estaba morto, non? Completamente. ¡Epa!